Bueno, pues de seguido imos a falar agora da emisión de voto por correo. Bueno, non é que abunden en demasía. Mayoritariamente creo que os veciños e as veciñas pois prefiren facer esa emisión de voto pois in situ, pero tamén hai persoas que non poden facelo por calquer circunstancia si queren exercer o seu dereito a voto. Sobre todo pensen naquelas persoas pois que ao mellor pois residen en outro punto e están empadroados pois ao mellor na súa residencia ou por comodidade, porque o próximo 28 de maio pois non queren vostedes estar aí emitindo o voto na mesa que lle corresponda. Entón, isto podemos facer por correo. Vai haber algunhas novidades, unha delas, e isto o falábamos alá polo mes de xullo do ano 20, saben que de xeito excepcional os nosos encargados, os nosos referentes en canto a persoal de correos, os nosos carteiros, eran quenes nos recollían ou podían facelo, recoller nos domicilios os nosos votos. Isto se fixo de xeito excepcional, este ano non vai a ser así, pero sí que podemos emitir o noso voto lóxicamente nas oficinas de correos. Xa saben que o podemos facer dende xa e o prazo vai a rematar o próximo 18 de maio. Bueno, atopo a Rafael Iglesias da CIGA Correos traballando a esta hora, obviamente, e creo que xa o teño outro lado do fío telefónico. Rafael, moi bo día. Bo día a todos os ouvintes. Que tal estás? Bueno, estou na ruta en Vilarello, no alto da aldea. Agradezo un montón que nos atendas porque efectivamente pues estás en plena faena, como se suele decir a esta hora. Bueno, imos a roubarche pouquiños minutos, pero sí que imos a falar de algo tan importante que ao mellor pois moitos dos teus habituais por onde pasas a depositar o correo, non sei se che o preguntaron, pero sí é certo que nas autonómicas de xullo do ano 20 e de un xeito moi excepcional fixestes vos mesmos un traballo excepcional que foi o de poder recoller nos domicilios os votos. Neste caso, e para as autonómicas, para as locais, para os comicios locais de maio, non se van a recoller. A ver, técnicamente unha corrección, Amelia. Non recollemos os votos, recollemos o envío do voto ejercitado que vai confidencialmente no sobre de envío á mesa electoral. Claro, eso sí. A xente pode pensar que estamos recibindo o voto e non é así. Recibimos o certificado. Sí, esa función que se fai en circunstancias normais nas oficinas de atención ao público, recollíamola nas casas cando entregáramos a documentación solicitada, que xa se pode facer desde o día 4 deste mes de abril. E ata o 18, creo, non? Sí, hasta o 18 de maio se pode solicitar, pero incluso enviar se podrá facer hasta o día 24 de maio, hasta uns días antes, que posiblemente igual se prorroga 48 horas, que normalmente sempre se pode facer, ou a empresa acostumbra a facelo, non? Por os atrasos, pero as datas son de solicitude do voto de entre o 4 e o 18. O votante que ejerce os seus dereitos de voto por correo recibe a documentación que as papeletas, unha vez que se proclamen definitivamente por asuntos electorais comarcais, porque son eleccións locais, e daquela enviarán a partir de que empece o día, me parece que é o 8 ou 9 de abril, empezarán a recibir, incluso antes de empezar a campaña estrictamente electoral, que é o día 12 de maio. Perdón, dixen antes, abril era maio. 8 ou 9 de maio. Sí. Que supón para vos unhas eleccións? Porque a marxe do traballo, que despois falamos un poquinho pois, das carencias, e sei que tedes problemas de persoal agora mesmo, que supón para vos unhas eleccións, e unhas eleccións, por exemplo, como as que temos agora ás portas, que son unhas municipais? Pois a ver, as eleccións normalmente todas, independentemente de cales sean, é un traballo exponencial superior ao que facemos habitualmente, non? Salvo campañas, en fin, de seguridade social, da renta, ou de, bueno, agora que estamos co IRPF, non? Que vai empezar. Pero, a ver, nunhas eleccións locais son quizá as de máximo traballo, unha auténtica locura, porque todas as candidaturas que se presentan nun concello pois queren chegar a través dos electores a través da vía postal, non? E entonces, claro, aí digamos, o cumio do traballo, non? Para eso, efectivamente, a empresa sempre reforza algo a plantilla e
incluso paga horas extraordinarias, pero bueno, a verdad que con recortes últimamente estamos bastante xustiños, non? Nunhas eleccións ahora como as que se afrontan para o mes de maio, co personal habitual que estamos nos centros de traballo, nas unidades de reparto, malamente se podrán sacar as campañas electorais, o digo con claridade, se a empresa non toma medidas, que tenga que facelo por forza, Rafa, exponencialmente, en canto vos aumenta o traballo aproximadamente con toda esta campaña e con todo este volume de envíos que vai haber? Eso é unha cuestión, vamos, pois multiplicarlo tranquilamente do que é de ordinario de hoxe, pois ao mellor por 15 ou por 20, vale? Porque é para cada elector recibir un envío de cada candidatura, Claro. Eso é tremendo, os que fan mailing, que normalmente son as forzas as tres que hai no mapa político autonómico con representación, máis outras listas de carácter local, etcétera, non? Bueno, e outras alternativas, non? Que non teñen representación neste momento na comunidade autónoma, pero sí que van a concurrir. Entonces, claro, ese esforzo é bestial, tremendo, as cousas son así, cada envío nunha casa, pois, se residen 4 ou 5 persoas, sobre todo na media do rural, pois multiplicas por un mínimo 15 envíos, non? Que non recibirían en outras condicións de ninguna maneira, se non se tratara do tempo da electoral. Mas, a mellor, pois, revistas de publicidade, como recientemente, bueno, buzoneamos con o alcalde de Lalín, etcétera, etcétera, non? Claro, eso é, bueno, unha auténtica locura, non? Sabes, estou pensando no Concello de Vila de Cruces, digo, porque falei onte delo, 5 candidaturas, pois imagínense vostedes. Claro, cada elector que está no censo que ten dereito a recibir a súa propaganda, non? Se non manda tamén outras a maiores, non? Como poden ser de xénero ou sectores ou por profesións, bueno, fanse campañas moi personalizadas según o universo dos electores e eso tamén é a maiores, non é só, digamos, o recibir a papeleta a nivel postal, non? É todo, non? É todo. Cal é a orde de preferencia? Porque isto seguro que moita xente pues está agora pensando, claro, con tanto volume que nos espera a partir de agora, cando os nosos carteiros chegan ás nosas casas, cal é ese orde preferencial a hora de facer entrega pois do correo? Vamos a ver, según se vai recibindo, van tendo que os profesionais temos que sacalo, non? Sin almacenar, sendo posible, e ao día, non? E o que vai chegando sucesivamente, pois vai acumulando, pero sempre respetando as datas de entrada, non? O que pasa que, claro, eso é como unha bola de neve. Chega un momento que son das, pois ou recurres a horas ou meter por conta propia, desgraciadamente, moitos compañeros se ven obligados a facelo, porque non se dá, e claro, moitas veces son sin retribución, e a máis se paga normalmente nas contratacións dos envíos de propaganda electoral un precio por obxecto e ti tes que a clasificación e a entrega todo vai incluído nese precio, non? Que moitas veces significa moitísimo traballo extra, a maiores en xornada de horas que non se retribuyen. Vai a ser preciso, veremos carteiros, veremos profesionais traballando pola tarde? Bueno, ao mellor non reparto nas parroquias buzoneando ou encaixeando, vamos, como se di en galego, nas caixas de correo, senón si clasificando na súa casa e ordenando as rutas, me entendes? Porque, claro, eso de que o tópico de que as cartas te levan é unha frase feita, manida, que sempre nos din aquí os responsables da empresa, pero que non é certo, sobre todo a xente que desconoce as rutas e é nova e non conoce os veciños. Vamos, se ven obligados moitas veces a un réxime de explotación ou prolongan a xornada pola súa conta ou non dan sacado o xollo, non? Que eso é totalmente, vamos, denunciable e inasumible, entendes? E todo o mundo ten que ser consciente de que en correos sudamos a camiseta, sobre todo agora, con os recortes de plantilla e os tazos que levan feito desde que fai aquí agora aproximadamente de orden de 6 anos,
para aquí é insoportable. Moita xente incluso que está na lista de contratación eventuais non dan soportada a presión e renuncian incluso aos contratos cando levan unha ou 2 semanas traballando. É unha cousa de locura, as cousas como son. Quero rematar preguntándote se esperades que haxa un volume importante en canto que voto por correo? Vamos a ver, todos os partidos fan chamamento a participación, non? Sí, se algunha vez o fan máis nas eleccións locais deste tipo, non? Sí. Que é onde se xoga o poder inmediato máis próximo ao veciño. E entonces, claro, sí que agardamos, non? O que pasa é que, claro, a ver, non só recollida do voto por correo en principio non o vai facer porque é un electoral central do Estado. Dixo ya Correos que as situacións excepcionais da pandemia do COVID-19 xa estaban atenuadas e non había motivo de riesgo de contagio para facer o traballo que están facendo pois habitualmente para recibir os certificados nos centros de traballo da atención ao público, que para eso están. Bueno, que en definitiva moito traballo. Habitualmente xa hai o seu e as plantillas o tes dito en moitas ocasións bastante mermadas, pero agora con ese horizonte pois do que van a ser as eleccións, esperemos que haxa dende logo que unha aposta tamén por máis persoal para poder dar conta de todo ese volume que se aveciña. Claro, en estes momentos, Amelia, discúlpame que te puntualice, hai 7 efectivos de reparto no casco urbano que catro deles están sin cubrir. O facemos os rurales dos concellos próximos, todo o Lindo rural, a Golada, Rodeiro e Dozón. Estamos servindo ao pobo o xente que traballamos no rural cos nosos cochiños. Así de claro. Por que están 4 sin cubrir? Por enfermidade, por baixas, por xubilacións? De diverso índole, non? Por comisión de servicios, por baixa prolongada, por vacante, que non se cubren, bueno, das circunstancias de todo tipo, e por baixa, bueno, sobre todo ITES, non? Pero eso as baixas é realmente o inasumible, Nos podemos entender que efectivamente se puedan facer estudios de dimensionamento da plantilla e non se cubran ao mellor as vacantes, mentre non se realiza as necesidades reais de efectivos, pero cando hai un traballador que ten un posto de traballo destinado aí definitivamente e esa plaza non se cubre por unha baixa, é totalmente reprobable. Bueno, pois deixo que continúes, porque non quero tamén que aí o reparto se ralentice pola nosa culpa por estar falando contigo moito tempo, pero sí que te agradezo, como sempre, enormemente que nos acompañaras. Moitísimas grazas. Gracias a ti, Amelia. A ver, unha cousa, hai xente que collemos os permisos incluso en Semana Santa e resulta que non se cubriu por ningún sustituto e entonces, claro, hai correos e zonas de que hasta votamos desde o día 30 sin reparto, non, sin atención ao cliente e eso, bueno, está pasando desgraciadamente e espero que para maio se corrixa e non sigamos en esta dinámica. Vale, moitísimas gracias, Amelia, pola gracias a ti. Moitas grazas a ti, unha aperta.